Non me fales con tempos compostos. Primeira parte. Non os uses nunca en galego. En ningún caso. É o que máis se pode rinchar nos oídos a un galego falante. Pero tranquilidade, sempre hai unha alternativa. En vez de hemos feito un esforzo, di fixemos un esforzo. No canto de el xa o había dito, di ela xa o dixera. Recorda, xa comentamos aquí que dixera e dixese non son exactamente o mesmo en galego. Dixera sería para feitos xa concluídos e dixese para expresar hipóteses ou algo non realizado. En galego non temos un tempo verbal para expresarmos hipóteses que non sucederon. Explícome. O castelán distingue entre si vinieses, lo sabrías e si hubieses venido, lo habrías sabido. No primeiro caso, falase dunha hipótese. A persoa pode vir ou non, pero no segundo falamos dunha hipótese non realizada. Ou sexa, a persoa non foi a ese sitio. Pois ben, en galego non temos ese recurso, pero temos outras maneiras de expresalo mesmo. Se viñeses, saberíalo. Puideches vir ou non. Se chegas a vir, saberíalo. Iso é que non fuches. Ou sexa, se viñeses, sabíalo, pero como non viñeches, pois peor para ti. Digo cho eu.